Nos últimos anos, as novas tecnoloxías pasaron a converterse nun factor fundamental para a competitividade empresarial. Para elo, cada vez é maior o número de solucións TIC destinadas á xestión dunha empresa. Tal é o caso de iPreventa, unha aplicación que leva a xestión de vendas en mobilidade para empresas distribuidoras do sector alimentario. Este aplicativo está principalmente dirixido ao sector de distribución de bebidas e alimentación, as empresas que distribuyen este tipo de produtos. Isto é así porque, Ceinga é un dos sectores no que estamos especializados e, como consecuencia da especialización, construímos esta solución adaptándoa a este novo entorno tecnolóxico. Esta aplicación ofrece numerosos servizos: informe de pedidos, mapa de rutas, GPS, base de datos de clientes, xestión de cobros, catálogo, stock, etc. iPreventa é unha aplicación desenvolvida pola empresa galega Ceinga e é compatible con diferentes dispositivos móviles.